fixemos unha plantación de patacas na nosa horta do colexio. Esperemos que vos guste. Que cousa cocina é que ten ollos e non ve? Que ten pés e non anda e por dentro toda blanca. Que é? A pataca! A pataca, tamén chamada castaña de terra, defínese como unha planta herbácea, provista dun sistema aéreo que son os talos e de outro subterráneo que son os tubérculos, que son en realidade a parte comestible. En canto a súa orixe, sabemos que procede da América, concretamente da fronteira entre Perú e Bolivia. Foi o principal alimento dos incas, que ocultaban nas montañas dos Andes. Estes tiveron moito que ver na multiplicación das súas variedades. Hai constancia de que este alimento chegou a Europa no ano 1573 e a finais deste século xa era un alimento común en algúns países europeos. A primeira referencia do cultivo da pataca en Galicia remontase a 1707 no mosteiro de Herbón, en Padrón, pero o seu cultivo non se generalizou ata a segunda metade do século XVIII. Foi entón cando a pataca comezou a sustituir paulatinamente a castaña como alimento básico dos galegos. En Galicia, hai 4 collares autóctonos que teñen como referencia o tubérculo que ven. Pero debido ás condicións climatolóxicas e as características do solo, a produción da pataca ten unha calidade excepcional. Desde 1996 existe unha denominación específica a pataca de Galicia. Esta indicación xeográfica protegida abarca 4 seccións. Subzona de Bergantiños, na Coruña. Subzona de Terrachá e a Mariña Lucense. Subzona de Lemos, tamén en Lugo. Subzona da Liña, Lucense. En Galicia, a pataca cultívase de maneira tradicional, pero tamén de maneira mecanizada. O cultivo tradicional está vinculado a pequenas artes familiares orientadas ao autoconsumo. A sementeira faise con a axuda dunha sancha ou dun arado, dependendo da superficie do campo. Para o cultivo mecanizado, empleanse máquinas especializadas, como unha clasificadora ou unha trincadora, que se encargan de sementar, abonar, apañar, limpar e a recargar as placas de sementes. A pataca pode presentar varios problemas no cultivo, como por exemplo a temperatura, as xeadas e a humidade. É unha planta de clima morno, non necesita ni moito calor ni moito frío. Precisa temperaturas de entre os 13 e os 18 grados. É máis sensible ás xeadas e á humidade, que en algunhas ocasións pode originar unha enfermidade chamada mildio. O mildio afecta as follas e pode chegar a podrecer a pataca. As patacas prefiren os solos ricos e ricos. A intensidade luminosa favorece a floración e a fructificación. Outro problema que pode representar o cultivo da pataca, a polilla, en galego couza ou caruncho. Aquí vemos unha pataca con ese problema. Os carabeiros da pataca, o verme garame, os caracoles, a yuga da pataca, para combater estas pragas empréganse insecticidas. O cultivo da pataca precisa cuidados como o rego e a eliminación de malas ervas con herbicidas. O abono orgánico esterco é moi necesario, xa que mellora o desenvolvemento dos tubérculos. A recollida pode facerse de forma mecanizada ou manual. Ao recollelas, hai que lavalas e cepillarlas para quitarlle a terra. Consérvanse nun lugar ventilado e lonxe de humidade. E listas para comer, xa sabedes, fritas, cocidas, ao vapor, muertas de moito xeito. Nós xuntamos varias recetas que son originais onde o ingrediente principal é a patata. Tamén aprendemos o seu valor nutritivo para que conserven as cousas cheas de nutritivas e mellor como nas turbinas, cociñadas ao vapor ou asadas ao forno coa súa pele. E xa para rematar este refrán: